O empresario Lázaro Báez, moi próximo á familia expresidencial Kirchner, foi no marco dunha causa que investiga unha suposta trama de lavado de diñeiro e a súa posterior desviación a sociedades inscritas en Panamá. O empresario argentino Lázaro Báez, estreito colaborador e principal adxudicatario de obras públicas ao sur do país durante o goberno do falecido expresidente Néstor Kirchner, foi detido nada máis aterrar nun aeroporto de Bos Aires, no marco dunha causa que investiga unha presunta rede de lavado de diñeiro e o seu posterior traslado a paraísos fiscais. A lebre saltou con estas imaxes publicadas recentemente en as que o fillo de Báez conta unha importante suma de diñeiro, $5.100.000, que traslada de xeito sospeitoso nun edificio coñecido como La Rosadita, onde ten dous inmobles a exmandataria Cristina Fernández e a coñecida como Ruta do Diñeiro K. O xuíz ordenou a detención por considerar que existe risco de fuga a só un día de que Báez e o seu fillo declaren nunha causa da que considera existen evidencias da procedencia ilícita do diñeiro que aparece nas imaxes.